contigo unha tradición. Que tal levaríades vos iso de traballar na casa ou vivir na oficina? Hai xente que baseándose nese concepto e quen de fundar un proxecto de vida. Así é o caso dunha psicóloga infantil e un traballador social que foron pais recentemente de dúas cativas chamadas Mara e Lía. Na planta baixa empresa, na intermedia os dormitorios e na planta de arriba un impresionante salón cociña que ben podería ser en sí mesmo unha fantástica vivenda. Bo exemplo de como rehabilitar un espazo abandonado en pleno centro de Ferrol, o de Xaquín Carballo e Melania Beceiro. Y aquí quiero quedarme, aquí está mi hogar, donde se acaba el mar. Sé que aquí nací, y aquí quiero quedarme. É por aquí, chicos. Pero pa onde saes ti? Pola miña casa. Entón a túa casa esta Ajá. que ten dúas portas? Non, o que pasa que esa é a zona de acceso ao traballo, non a casa. Ah, bueno, creo Pasade que por entenderemos aquí. mellor cando entremos. Imos. Esta é a entrada da casa e por esta porta temos o acceso á zona de traballo. Aquí lle chamas ti zona de traballo? Pois mira, esta é unha zona de despachos. Eu son psicóloga clínica. Teño a miña zona aí de despacho e o meu marido é traballador social e traballa nunha empresa de asistencia sanitaria. E temos aquí os dous traballos. Esta é unha casa que se creou como un proxecto de vida, de familia. Entón é parte da nosa forma de entender isto. É un pouco como aquelas casas da aldea que teñen o bar. Igual. Sí? Esa é a idea. Hay alguien ahí. Hay alguien ahí. Hay alguien ahí. Hay alguien ahí. Agora imos ver as habitacións das nenas. Vine a vencer la gravedad. Esta é a habitación da pequena, de Lía. De feito, cando empezamos o proxecto, Lía estaba tamén en proxecto, ni siquiera existía. Que o arquitecto insistiu moito en deixar pedra e estamos encantados. Que chulo. Isto é unha luz moi tenue, pola noite con as nenas é unha maravilla. Porque podes iluminarlles un pouquiño e non espertan. A verdade é que queda moi bonito. Poñendo a parede perdíades un pequeno tramo de espazo na casa, non? Sí, pero foi unha pérdida que eu creo que está ben. Está ben, porque para mí era moi importante o tema da luz. Mira, como vedes, temos aquí esta estructura, que son as columnas da casa, que son de pedra tamén, eso non podíamos modificalo. Carlos, o arquitecto, se lle ocorreu aproveitar aquí para facer os armarios. Entonces, xa tan pequeniña e ten un montón de armario. Todos os armarios da casa están iluminados, que tamén é algo que se agradece moitísimo. E como fas para ter todo organizado cando o espazo non é infinito? Me encanta que me fagas esa pregunta, porque estou enamorada do método de Marie Kondo. Entonces eu todo agardo en vertical. Explícalle aos nosos espectadores quen é Marie Kondo. Pero alguén non a coñece. É unha gran amante dos caixóns, non tanto de colgar as cousas, e na nosa casa todo está en vertical. É moito máis fácil manter a orde. Estou alucinada, de verdad que é certo, En serio? Por que non levamos facendo isto toda a vida? Non o sei, dende que o descubrín estou encantada. Moi ben, e a habitación de irmá está preto, supoño. Sí, está aquí al lado. The beggar, please. The thing with light is that it... Esta é a habitación de Mara, que é da irmá maior. É un poquinho máis grande, porque esta sí que estaba planificada dende o principio. Que estantería máis curiosa, non? Sí, porque a verdade é que gustanos moito o tema da lectura e aparte nos gusta elexir libros que teñan, bueno, pues certos contenidos entonces as nenas tamén lles gusta e a Mara lle gusta ter así os seus contos e os coloca e os cambia, ten máis contos arriba, baixa algúns, sube outros. Este é o dormitorio. Que dormitorio máis chulo, non? Sí, queríamos un dormitorio sinxelo, unha cama e pouco máis. Canto menos hai, menos se desordena. Moi ben, estou vendo que hai unha viga, pero ben escura aí no teito. Sí, esta é unha das vigas orixinais da casa que nun principio podía ir tapada por o pladur, pero decidimos que vista quedaba moito mellor. Se vides por aquí, os vou ensinar o armario, porque chamalo a isto vestidor é un pouco pretencioso. Tes espazo suficiente aquí para a túa roupa? Sí, bueno, os abrigos van noutro sitio, temos máis almacenaxe arriba, e a idea é ter pouco. Pouco, pero que te faga feliz.
Mira, algo así moi guai do ropeiro é que comunica co baño. Esta idea tamén foi un pouco de Carlos, do arquitecto, porque desta forma ti podes entrar aquí, te duchas, te arreglas, te vistes e non molestas se a outra persoa está dormindo. Pero bueno, aquí tes a túa propia área spa, non? Sí, esta bañeira foi ganada con sangue, con loita. Ninguén a quería. Non, nin Xoaquín, nin Carlos non vían, non entendían. Eu dixen, non, por aí non vou pasar, eu quero unha bañeira e quero que este nunha zona con galería e non me va a desquitar a idea. Entón combinamos a ducha con bañeira e ganei. Gañei eu. Bueno, e como vedes, aquí temos a outra porta que conecta co dormitorio. Bueno, e outra cousa que me encanta deste dormitorio é que temos aquí este balcón. Isto é moi ferrolano. Graña, pareces Evita Perón, Me fai moita ilusión. Aquí podese ver o que é o total da túa casa, espectacular. Sí, isto é un pouco a fachada. Esta parte, o Concello, o tema de rehabilitación, insiste moito en manter todo o que é a original. E polo que podo ver, aínda tes unha planta por arriba, que é a que Sí. nos falta por visitar. Queredes vela? Por suposto. Pois veña. Veña, imos. Leva xa a parte divertida da casa, que é a parte que nos gusta, é a parte do salón, cociña, a parte na que facemos vida, e aquí está o resto da familia. Pero bueno, que ben estades aí, que tal? Mira, aquí temos a Mara, a Lía, a Xoaquín e a Coco, que se puso tamén aquí con toda a familia. Como ten que ser un sofá nunha familia que ten un gato e dúas cativas? Moi resistente. Un sofá resistente. Porque senón, entre gato e cativos quedaría feito unha porcallada. Pero bueno, ben, moi contentos aquí. Bueno, toda esta área, entón, é a zona de estar. Sí, esta é a zona que para nós era a ilusión da casa, porque é unha zona diáfana, ves que esta é a zona así de estar. Nos gustaba moito a idea de ter como dous espacios, non? Un espacio para ver a tele e logo está o tema da cheminea. Inicialmente tamén era un tema de Xoaquín. A Xoaquín lle gusta moito o tema do lume. Solamente con a cheminea esta se quenta de sobras todo este espacio. En serio, sí? En serio. Neste corazón da casa podese ver moi ben o que é o propio proxecto arquitectónico e a súa complexidade. Correcto. O que pasa é que eso casi é mellor que o explique o arquitecto. Que entre o arquitecto. Porque supoño que estes proxectos levan moito tempo e un acaba tamén facendo lazos importantes coas familias que van vivir nas casas que son a obra, non? Se o faz ben, eu creo que é obligatorio que te fagas amigo da xente. E se non fixeches algo mal, non? Porque ao final, claro, eu de Mela sei todas as cousas que quería, que soñaba a biblioteca, o lume de Xoa, todo. E se se fai ben, te fas amigo. Carlos falaba da vida, falaba de como queremos que crezcan as nosas fillas. Eu dicía, Xoaquín, vamos a ver, nos programas da tele levan mostras e te ensinan e tal. E con Carlos nada. Entonces, de repente, Carlos chega un día co proxecto e o clava. O sea, o clava. Digo, pero como pode ser? El non me preguntou nada e me trae exactamente o que eu quero. Entonces, eu creo que eso non... É un proceso maravilloso. E sempre dicía, Carlos, disfruta o momento. Non queras máis. Eu dicía, pero Carlos, a ver, pero as ventanas... Disfruta desto. E ten toda a razón. Que guai, Mela, gracias. Como podes explicar iso? E que eso realmente é o que ten que ser. Eu os conozo moito xa. E sei como queren vivir, como queren educar os seus fillos. Queren que teñamos unha relación aquí cos fillos e que os nenos estean aquí, pero que eles os poidan ver. Que para mí é fundamental tamén, que é algo do que falamos moito. A miña nai é psicóloga, ela é psicóloga, e o máis importante é que a relación sexa boa, que a arquitectura faga que a xente se relacione, non? No, I don't have a gun. Deixámoste por aí, nos imos precisamente aí a cociña, que é o que nos falta por ver, non? Veña. Sí? Un placer coñecerte, amigo. Igualmente. Grazas.
Que forma de resolver o tema da luz entre vigas. Se vos fixades, está moi pensada toda a iluminación desta casa. En cada sitio hai unha luz específica, cunha intensidade específica, que aporta, cando ten que aportar claridade, pero que permite un espacio de tranquilidade, serenidade. Estamos encantados con todas as decisións que se tomaron. Seguimos percorrendo a luz. Seguimos do salón, comedor, esta é a cociña, que tamén, como vedes, bueno, pues sigue un pouco a estética, ¿no?, da casa. Queríamos unha illa grande de madeira e conseguimos nosa illa grande de madeira. Que ten a túa cociña perfecta? Ten espacio e, sobre todo, ten a relación cos demais. E vos, claro, estades traballando na oficina, subides aquí a comer, coas cativas tamén. Entonces, logo ven a miña sogra, que ainda traballa, está tamén a miña nai, sube o tío, ás veces ven a tomar café a alguén. Esta casa está chea de xente sempre. Temos o fregadeiro integrado. Bueno, aquí tamén lle demos moitas voltas, con Carlos, si poñer aquí a cociña, si poñer o fregadeiro. E ao final esta decisión foi a máis sensata, eu creo, porque non hai que poñer nada, no? Con a cociña sí que teríamos que poner unha campana extractora, así queda moito máis diáfano. E queda cómodo, porque estás recollendo e estás aínda charlando con a xente que está na mesa. E hai outra cousa que tamén é decisión de Xoaquín, que el quería que fora de 2 portas, que tivera integrado o tema de auga e de oxeo, e tamén está. E o seu outro capricho, a tele grande e o tema da nevera. Ah, non, hai un tercer capricho, que é o triturador de basura. Triturador de basura? Temos un triturador de basura. E iso como vai? Pois, metes basura e a tritura. En serio? Onde vai? Sí, xa vai directamente, pois, ás cañerías. Canta madeira pola parede. Sí, isto é moi bonito, isto tamén é idea de Carlos. Aproveitar todo este espacio para o que é o almacén. Moi ben, ainda nos quedou un tramo de escaleira por subir. Ainda nos queda un tramo de escaleras que nos leva á famosa sala de xogos das nenas. Bueno, dende aquí se ten unha vista así moi boa. Todo isto é estructura nova, como podedes ver. Non ten nada que ver con o que había ao principio. Este é a famosa sala de xogos das nenas. Que de cousas. Sí, esta é a parte que tela recollida é máis complicado. Entonces tamén intentamos que garden as cousas, pero, bueno, isto é para xogar, entendemos que ten que estar desordenado. Bueno, parabéns pola parte que vos toca a cada un da vosa participación neste fogar. De verdad que desexamos que sexades moi felices aquí. Grazas por compartilo. Gracias a vos. Moitas gracias. Hasta pronto. Chao. 1969, we were Jimmy and Janice. We are the prophets of ourselves. We choose the way of dimension. We are caught up in the amount of the frenetic love tension.